Atopar unha solución que garanta a continuidade da actividade da conserveira e os seus postos de traballo. Esta segue ser a reclamación do persoal de Tenesí Proboté. Aínda que hai unha oferta sobre a mesa dun empresario galego, aseguran que non tivo resposta. Habendo un comprador e máis galego que quere invertir en esta empresa e sacala adiante, non entendemos se máis si, entendemos que hai uns administradores concursales e uns abogados por parte da empresa que son os Garrigues e a directora financiera que están poñendo pau nas rodas e que nós isto temos que quitar dunha maneira xa máis rápida e non podemos esperar moito máis. Explican que o retraso se debe á falta dun informe que terían que elaborar os administradores. Ante esta situación reclaman a intervención da Xunta de Galicia para evitar o peche da conserveira, que emprega máis dun centenar de persoas de xeito directo no Grove e Mos. Temos pedido unha reunión tamén co Conselleiro de Industria e esperando a que nos dean hora e día, porque, señor, estamos en campaña electoral, tanto defendendo os postos de traballo aquí en Galicia, hai que Tenesí é viable, Tenesí pode salir. Entonces aquí todo o mundo estamos en plena loita para sacar para diante este proxecto que leva moitos anos e queremos que continue máis anos aquí tamén. Os traballadores recibiron hoxe o apoio do BNG, unha comitiva encabezada polo candidato nacionalista Luís Bará, que mantivo un encontro co comité de empresa. Para denunciar a desaparición nesta crise do Partido Popular e da Xunta de Galiza que nunha situación como esta debía estar á fronte da defensa dos postos de traballo e do futuro para esta comarca, para este concello, en unha actividade do sector conserveiro que é clave, que é estratégica, que é unha actividade de futuro que ten que xerar aínda moita máis riqueza e emprego no noso país. Polo de momento, o persoal amplía o seu calendario de movilizacións. Xa convocaron dúas novas, unha ao 28 de xuño e outra ao 5 de xullo, que sairán das instalacións da fábrica no Grove ás 11:30 da mañá e rematarán diante do Concello Meco.